10 persoas, 10 lugares, 10 historias, 2 camiños. O da vida e o da prata, dende a Canda a Santiago de Compostela. Cando vemos que hai peregrinos por aí, temos que ter cuidado de que non se vaya con eles. Pois arranca cos peregrinos, xa fomos buscar a Botos, a Taboada, a Silleda, a Bandeira, pero nos anos que ten, se cada xa fomos buscar unha docena de veces. Nada, arranca, despois vas por ele encantado, chegarlle co coche, ábrelle a porta e para dentro. Sempre tuvemos sorte na casa, nunca lle dei a importancia que hoxe lle vexo, porque quen a coidaba pois era meu pai, estaba aquí, el foi un fanático da horta tamén. Cos anos fume metendo eu nela e teño acompañantes, que teño un gato que se me coloca aquí. Cando fai frío, ben, que faiche de bufanda. No camiño escoita o aire, escoita os paxaros, incluso escoitas o silencio do camiño moitas veces. Vas á sombra, vas ao sol, aprecias aquelas cousas que no día a día non lle das importancia. Cando fas o camiño, sobre todo se vas solo, por darlle unha volta ao que levas vivido, do que fuches facendo durante a tua vida, que estudiaches, que buscaches un traballo, fuches saltando as pedriñas da vida, igual que as pedras do camiño cando vas andando, e todo iso reflexionalo na soidade dese camiño. Acórdaste de cando eras neno, daqueles traballos que facías, que ibas á escola, que non había paraguas. Ibas á escola, non había paraguas, moitas veces íbamos con un saco de plástico á cabeza e co libro nunha bolsa de plástico andábamos pois, como 1 kilómetro, 1,5 kilómetros por un carreiro para chegar á escola, non? Entonces, meus pais sempre foron agricultores, vivíamos do que sacaban da terra. E nunca nos faltou de nada, pero hoxe ves que tes todo, e acordaste do que pasaches, do que viviches. Se todos os fillos do mundo puderan escoller a seus pais, todos seríades meus irmãos. Querido Antonio, grazas por todo o que me ensinaches. As vaguas de emoción de homes como a ti inculcaron o amor polo noso e son as responsables de que o camiño estea rozado e teña menos pedras. Hei volver á túa casa, para que Michi me faga de bufanda e de paso faga unha escapada con Flow. E xa que estamos, comemos unha ensaladiña desas da túa horta que faz con tanto esmero. Se todos os camiñantes do mundo poidésemos elixir con quen peregrinar, ti estarías nese camiño. Quérote ben. Deica logo, Antonio.